Yo os invito a conocer un lugar donde yo nací para volver. Convidarnos, iso é o que fai a Deputación coa posta en marcha nas vésperas da Semana Santa das rutas fluviais pola Ribeira Sacra. Que todo o mundo coñeza a riqueza natural e patrimonial que temos a sorte de compartir Lugo e Ourense. Esta é unha aposta polo ecoturismo. Queremos poñer en valor os nosos recursos para xerar riqueza nas nosas provincias. Estas rutas fluviais son máis alá dunha viaxe. O presidente da Deputación inaugurou este venres as rutas fluviais Canón do Sil e Cabo do Mundo que funcionarán a diario durante toda a Semana Santa. As rutas fluviais son outro dos numerosos recursos turísticos que ofrece a Ribeira Sacra. Cada vez confiamos en que isto vaya máis e todos estes servicios, claro, contribuyen moito a poñer en valor a zona Ribeira Sacra. Desta volta, a Deputación puxo en marcha diversas melloras para disfrutar das rutas, como unha nova central de reservas para a adquisición de billetes e unha oficina de atención no embarcadoiro de Doade. Hoxe, superemos xa máis, teramos superando as 4.000 reservas a día de hoxe para rutas fluviais, pero estas son só as primeiras melloras nos viaxes dos catamaráns e das rutas fluviais que pretendemos poñer en marcha. As rutas fluviais poñen ao noso alcance o luxo que supón a Ribeira Sacra, na que podemos gozar con todos os sentidos. Le invito al vino más rico del mundo, donde un recuerdo dura más de un segundo, donde el Miño y el Sil se vuelven uno y el sonido del silencio se pierde con tus susurros.